As principais características da obra historiográfica de Tito Livio. Tito Livio, que naceu máis ou menos entre o 64 e 59 a.C. e morreu no 17 despois de Cristo, é o grande historiador romano da época de Augusto. Lembrade que Augusto é o primeiro emperador romano nacido no ano 63 a.C. e morto no ano 14 despois de Cristo. Tito Livio naceu na actual cidade de Padua, no norte de Italia, e marchou a Roma xa adulto, adicando ali toda a súa vida ao cultivo da historiografía. Era, polo tanto, unha persoa de familia acomodada que non desenvolveu ningún tipo de cargo público. A súa obra, titulada en latín Ab Urbe Condita, e que nos traducimos como Dende a fundación da cidade ou Dende a fundación de Roma, é unha historia completa de Roma dende as súas orixes, 753 a.C., o momento no que é fundada, até o ano 9 a.C. Constaba na súa totalidade de 142 libros, que tradicionalmente se considera estaban agrupados ben en grupos de 5 libros ou péntadas, ben en grupos de 10 libros ou décadas. Soamente conservamos deses 142 libros os libros 1 a 10, é dicir, 10 libros por unha banda, e do 21 ao 45, é dicir, un total de, se non me enganan as contas, un total de 35 libros dun total de 142. Mais coñecemos ben o contido da obra por dispoñermos de resumos e extractos do resto dos libros. Así mesmo, historiadores posteriores utilizaron o texto de Tito Livio como a fonte principal para as súas obras, así, por exemplo, Eutropio para o seu breviario. Características de Ab Urbe Condita de Tito Livio. Estrutura. O relato, agás excepcións, vai de ano en ano, seguindo o modelo da analística romana. Fontes. Utiliza a analistas anteriores e a Polibio, que foi un historiador que escribiu unha historia de Roma. O seu método histórico ou método de traballo. Tradicionalmente, vense pensando que Tito Livio tende a seguir a un autor para un suceso ou período, corrixindo ou completando con outro. Tito Livio non está interesado polo coñecemento xeográfico dos espacios onde se desenvolven os acontecementos que narra. Non entende, en moitas ocasións, as circunstancias políticas que rodean os acontecementos que narra. Por tanto, estas serían as tres características que definen o seu método de contar ou narrar historia. Contexto e obxectivo da obra. Contexto. A obra de Tito Livio responde ao programa político e á ideoloxía do réxime do emperador Augusto, que pretendía restaurar os antigos valores morais do pobo romano. Estes valores están representados na obra de Tito Livio polas virtudes dos personaxes romanos: firmeza, moderación, dignidade, grandeza de espírito, etc. Obxectivo. O obxectivo da obra é glorificar a historia de Roma. Tito Livio concebe a historia de Roma dun modo finalista. É o fatum ou destino o que ten establecido que Roma sexa a potencia dominadora do mundo civilizado. Roma encarna o ideal de civilización. Valoración, finalmente, da obra de Tito Livio. A concepción finalista da historia e a consideración de que a narración histórica é unha extensión do xénero oratorio, idea que toma de Cicerón, limitan a fiabilidade ou veracidade da obra de Tito Livio. Na obra de Tito Livio pódense apreciar os grandes trazos da historiografía romana, que son o patriotismo. Tito Livio pretende glorificar a Roma. Compromiso político. Tito Livio está comprometido coa ideoloxía política do emperador Augusto. Intencionalidade moral. A historia de Roma dá exemplos de comportamento. Influencia da retórica. Tito Livio, seguindo a Cicerón, entende que a narración histórica debe agradar ao lector. Para iso é preciso facer un uso dun estilo axeitado, no que se faga uso de figuras de estilo e variado, introducindo así mesmo, en moitos casos, discursos en boca dos personaxes. Estes discursos son licencias que tratan de reflectir
as posicións ou pensamentos dos personaxes históricos, pero non son auténticos. Ben, rematamos aquí, por tanto, esta segunda pregunta adicada ao xénero historiográfico en Roma, que é as principais características da obra historiográfica de Tito Livio. Un saúdo a todos e todas.